É unha reunión de traballo, digamos. Bueno. ¿Qué tal? Eu demos unha roda de prensa en función desto que acabo de decirvos. Supoño que mañá os periodistas dirán que lles dé a gana ou máis ben dirán pouco. En todo caso, que se visualiza nunha candidatura plural, porque somos moi plurais máis do que parece, porque a sociedade galega é plural. Dun mundo e dunha sociedade globalizada moitas veces en contra dos propios globalizados. Por lo tanto, nós recollemos un pouco todo iso. Nos creemos nunha política que se base na participación, pero non só na participación no eido económico, tamén unha participación política. Falando disto, podemos falar de sanidade, podemos falar de educación, podemos falar das tasas da universidade, do transporte, garantizar os espazos públicos e o emprego, un código ético contra a corrupción. E nós temos que ter presencia o día das eleccións nas mesas electorais, porque dá presencia